Children, número 10 e número 9. Saio en alto voo, en voo elástico, porque o meu corpo vaise estirando sen deixar de poñer os pés na cima, nesta falta de tellado que esfarela as nubes. Non podo dicir que vou voando, pero sí que vou avanzando voando. Cando miro para atrás, para a cima, vexo que ainda non a deixei de pisar, e alegrome porque me quita o medo a caer, desde ese alto que era toda a miña vida e o meu traballo. E alí sigo, e vou voando, para unha vez que chegue ao fondo, seguir aproveitando esa elasticidade para subir de novo o edificio do fondo á cima, planta por planta, e atoparme ao chegar á cima da que veño, os meus pés outra vez pousados firmemente na puntiña da placa. Ese é o meu corpo, o que enfía como en soños o edificio enteiro, como a cadea da bicicleta atada no sillín. Está atado este edificio por min a sí mesmo, e atado por fora a nada de nada.